Oxe temos como invitado a Jaime Castiñeira, deputado popular no Parlamento de Galicia e xefe da oposición no Concello de Lugo. Boas tardes. Hola, boas tardes. Boas tardes e benvido. Non presentamos como no anterior programa porque xa o fixemos e, ademais, en este caso, sobran presentacións. Non? Por lo tanto, vamos a entrar directamente ás cuestións que queremos que nos responda se el quere, evidentemente, o que lle planteamos, E, e a primeira era debeu aprobar o seu partido a lista a, a lei aquela da lista máis votada que antes das eleccións se estuvera plantexando se se iba a aprobar ou non. Bueno, eu creo que o o meu partido, eu creo que é unha cuestión hoxe en día a nivel a nivel de estado, non só en aquel momento, o que a unha reforma da lei electoral eu creo que é interesante, é dicir, o feito de que quen gana as eleccións, a veces por un mínimo de votos, non ten maioría absoluta, non chega a gobernar, o que está creando é unha sinsazón, por así decirlo, non, e moitos veciños. Eu, mira, a raíz das eleccións, eh, houve moita xente que me dixo que non volvía a votar. E eu creo que iso é o peor favor que se lle pode facer a unha democracia que a xente non participe por, porque está hastiada, non? De que ve co seu voto non vale para nada. Ainda que gane, a quen lle vote ganou as eleccións ou non, porque con independencia o mellor non toda a xente eh, que me decía que non volvía a votar había votado o Partido Popular, en este caso, que fomos os que ganamos as eleccións en Lugo. Pero eh, eso non ten sentido. Creo que hai que buscar unha fórmula, lógicamente, para respetar a todo o mundo e dar participación. Eu sempre fui un partidario da segunda volta, un estilo Francia, a mí me gusta. É dicir, que haxa unha segunda volta donde Se si falta moi pouco para ter a maioría absoluta xa non é necesario ou chegar a esa, a esa segunda volta, e se non, eh, lógicamente, con os porcentajes máis baixos, pois hai unha segunda volta onde participan aqueles pa grupos ou partidos que teñan un porcentaje importante e os outros pois, teñes que arrimar e facer eses pactos que despois se fan, porque está ben, os pactos son, son positivos, pero son positivos cando valida o cidadán, non cando se validan non despacho a escondidas dos demais, non pode ser. É dicir, a min, desde logo, non son dos que me gusta a política que fan algúns partidos de que o objetivo non é mirar polo interés dos veciños, senón que o objetivo é que non goberne aquel partido ou outro partido. Eso non é política, baixo o meu punto de vista. Podráse, si despois da selección xerais... ...se se abre ese proceso constituinte que se fala, non? Eh, do punto de vista de do encaixe de Cataluña e de todos os encaixes, porque non só os catalás teñen que encaixar, non? tamén temos que encaixar os galegos e os demais, non? Pero no caso de que se abrise ese proceso constituinte, podría ser unha das propostas do Partido Popular, esa segunda volta, ese cambio na a, a, a esta proposta le vamos xa no sí. programa no programa electoral en este momento que está eh tiña é unha das cousas que realmente haber feito este goberno do Partido Popular e creo que é unha das cousas que non que de momento non se fixo e, e que, se que se pode facer de... se facer, hombre, pero sempre eu creo que non se fixo porque non houbo apoio ao mellor de outros grupos, en este caso por exemplo o Partido Socialista, que eles tamén o levaban no seu programa, tamén falaban deso e sin embargo, cando chegou a hora da verdade ou non estar gobernando, dixeron que non creo que eso non beneficia, decir, que non aquí non se trata de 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 cortar de Anaides, sino todo o contrario, dar participación, pero dar men validez aos votos. En este momento hai sitios e hai concellos, e hai e pódese dar incluso unha autonomía ou un estado que teña máis poder político, por así dicilo, eh pois un diputado ou un concejal que 12 ou 14 ou 100 concejal ou 100 diputados. non? Creo que eso non é lógico respetando, por suposto, a valía e a opinión e a diversidade de ese diputado ou de ese concejal, pero non é así, e iso non é o que quer a xente, ni moito menos, non? Oxe, cúmprense cen días do goberno de, da socialista Lara Méndez. Eh, que valoración fai vostede deste tempo? A valoración fai moi rápida. Eh? prácticamente non hai valoración que facer. É dicir, é un goberno parado, a única decisión que, digamos, que se tomou é un pouco de relevancia nestos eh, días foi o rescindir o contrato da empresa da hora, que é unha moi, moi mala copia da proposta que leva o Partido Popular. Nosotros estuven aquí, cando era o pro programa, e creo que aquí tamén o dixen, que nosotros levábamos unha proposta, e aí está escrita no noso programa, de eliminación do sistema ahora. Pero do sistema E a iso significaba un plazo, un trámite dun ano, facer as cousas ben, pensadas, gestionadas, e era cambiar o sistema que había da hora de tique de pago por un sistema en determinadas calles que serían pos de rotación. Porque o objetivo da hora é que os, a movilidade dos coches non é recaudación, porque a recaudación que na leva a empresa non o Concello. E, polo tanto, non genera ingresos para o Concello, pero si genera gastos e pagos po cidadán. Entón, que pedíamos nosotros? É que planteamos unha ordenación do tráfico, un plan de movilidade axeitado, unha cidade, saber exactamente que cidade queremos, transporte urbano adecuado, e a partir de aí, un análisis daquelas calles que por motivos comerciales requieran unha maior movilidade do tráfico dos vehículos, do aparcamento dos vehículos, e hai un sistema de control Ten usted, pode aparcar unha hora ou unha hora e media nesta calle, e esta calle, para eso, igual que hai zonas de carga e descarga, hai durante un horario, un tempo, que usted pode aparcar ali, pero pode ter o coche unha hora, a partir de ahí ten que mover, porque vai haber un lector de matrículas que vai saber cando usted estuvo ali, e a partir de aí se non move o coche, ten unha sanción. Isto existe, en lugo, na calle frente á plaza de abastos. O que pasa é que non se aplica pero si existe e isto é o que está pasando pois pues, en Ferrol ou en outras cidades de, de España e non teñen un sistema hora como entendemos como hora de pago ¿no? eh, falando desta de primeira cuestión de o tema do tráfico en Lugo co tema dos, eh, da tratorada que durou todos estes días outro día preguntaba eu, e plantexaba que eh, a posibilidade de que despois o BNG tamén o sacou de eh, Se de, casi se demostraba de que se podría peano, peonalizar a, a rolda da muralla deixando un carril para servicios para saída de coches como ve usted ese plan? Ela decía que, que de momento que había que rematar pues, por exemplo o tema de Montevideo o Quiroga Ballesteros eh, pero ve usted factible eso? Se si fuera alcalde vería esa posibilidad? Eh? Mira, a única parte que se fixo de peonalización no Concello de Lugo foi época e planificada pro Partido Popular. Se iniciou con Tomás Gara, con, con con Tomás, se continuou con Joaquín García Díez, e non nos olvidemos que a petonalización do casco histórico, de todo o centro, incluída a parte da muralla que está petonalizada, é proxecto ou gestión, que moitas das obras se fixeron naquela época de Joaquín García Díez, do Partido Popular. Nosotros, outros, cando se fala de petonalización, é dicir de pensar na cidade para as persoas, aí estaremos lógicamente, hai que ter un plan de movilidade. E hai que saber como queremos que funcione a cidade, porque os coches non desaparecen por arte de magia. E se nin van polo aire, de momento. Entón, hai que ter un transporte urbano como é debido. Todo vai encardinado nese proxecto de cidade. Fagamos un plan de movilidade como é debido, e a partir de aí veremos se se pode peatonalizar toda a ronda, media ronda ou ningún tramo, porque iso vai encardinado neso. Eu entendo que é moi posible sobre todo, algúns tramos da muralla, que sí, que sí, se podrían facer, polo menos, en gran medida, os semipeatonales. O mismo que moitas calles da cidade que nosotros planteábamos eh, no noso programa, nosotros, a nosa idea, é de ter unha serie de arterias principales, que son as que teñen que ter o tráfico, e o tráfico fundamentalmente, e a partir de aí hai moitas rúas que deberían de ser semipeatonales ou mistas incluso enténdese por mistas, ou eu, polo menos, a miña opinión desas, deses sistemas mistos, é que moitos días, como pode ser fines de semana ou determinadas horas, só poden pasar os coches dos residentes. O resto, non. E dí, eso pode, hai calles non só na Ronda da Muralla, e collemos todo a barra hacia Milagrosa ou outras zonas por aí, que podían ser fabulosas unha serie de calles semipeatonales peatonales por aí, eh? e con recorridos atravesando o lugo de norte a sur, en bicicleta, andando, paseando, comunicando con zonas verdes, etc. Ese era o noso proxecto de Lugo. E sigue estando aí a disposición de quen queira debatir cando queira sobre ese proxecto. Aí nos encontraremos. No tema da ronda é unha pequena parte dese gran proxecto de Lugo que podemos e debemos facer, eh? Volvendo aos cen días de goberno, eh, pensa vostede que Méndez o está a facer mellor ou peor que Orozco? Eh, eu decía antes que a única noticia de salvedad era pues, o da hora, non? E para iso, moi mal feito, porque xa veremos se si nos trae ou non trae eh, consecuencias económicas para o Concello de Lugo pola decisión de tomar, de facer o que, o que fixo, non? Tal é como fixo. Porque, lógicamente, hai uns dereitos de traballadores, de empresa, etc., que non se poden facer a la mañá, de repente, eso leva os seus trámites, cousa que non se fixeron adecuadamente. se si votamos de menos a Orozco, eu dicía o outro día, voto de menos a Orozco, que xe decir, que xa é decir. Por qué? Porque polo menos Orozco non houbera desaproveitado, por exemplo, a oportunidade de ter unha ministra aquí, despois de terlle solicitado unha entrevista, e non saber que pedirlle, non saber o como que esa ciudad, non conocer a cidade, e polo tanto máis fácil é dicir, por problemas da agenda non o podo atender. A caldesa, a ministra. Eso sí, estou convencido que dentro de pouco queixaránse que hai unha discriminación do Estado hacia Lugo. Ahora, cando te reciben e dicen, dime que problemas tes que te escoito, digo che que non. E, lógicamente, cando foi o discurso de na inauguración, teño que dicir que me sentín avergonzado. E así o dixen. Porque o único que se lle ocurriu foi decir, me dixeron que nestos actos hai que pedir algo, e, polo tanto, eu pido que se teñan conta lugo. A mí, se alguén lle dixo, será quen goberna en Lugo e ao mellor tiñemos que saber quen foi o que yo dixo para saber quen goberna en Lugo, porque dá a sensación de que ela non goberna en Lugo. Ten outra idea, ou sea, e iso non é así. Eu, supoño que na vicepresidencia da Diputación está moi ben para salir na foto na que levaba ela, que era o que se dedicaba, pero aquí o, o Concello de Lugo requiere algo máis. Requiere xestión, requiere planificación e os lucenses merecemos algo máis. Son conscientes, somos os lucenses conscientes, de que ela non era a candidata para a alcaldesa de Lugo. E que ela non quería ser a alcaldesa dos lucenses. Era outra persona a que puxeron, e polos tregemaneges do Partido Socialista, tocou ya ela. Pero é doutros partidos que apoiaron. Doutros partidos. Non ganaron as eleccións, pero serviron para eso. E, polo tanto os lucenses, de todas formas, non temos por que asumir ou estar pagando as consecuencias desas cousas do señor Besteiro e da súa, do seu intricado político que ten no seu entorno o señor Besteiro e o que fixo. É dicir, ela non se presentou, non era candidata, e, lógicamente, non. Pero é que o que pasou co da ministra, que digo que é vergonzoso, desde logo, acaba de pasar ca presidenta da Diputación, a presidenta da Diputación pediu unha entrevista, a presidenta lle dice que a recibe entre os días, esta semana, semana que ven, e dice, no, por problemas de agenda, hasta o mes que viene, por lo menos. Bueno, eu non sei a agenda que ten, se ten tan ocupada, pero entonces estamos apañados, eh? porque supoño que, a, cando hai que falar de temas de lugo, a agenda hai que, hai que adaptala, eh? se fai falta, aunque señan as 12 da noite, eh? Cal cree vostede que a razón de que, de que ela eh, pois non, non se reúna? O sea, porque fala de que, bueno, problemas de axenda, pero como que vostede non está moi convencido non de que se xa eso. Cal pode ser o motivo que hai por debaixo? O problema baixo o meu punto de vista é claramente a inseguridade que ela ten. É dicir, non sabe o que ten entre maus, síntese insegura e, polo tanto, ten que levar o guión escrito. A agenda é que ten que levar o que lle digan outros que ten que facer isto e isto e isto, isto non se sale do guión. Eso, baixo o meu punto de vista, é o problema. É temos unha alcaldesa que non toma decisións. É dicir, o viernes pasado, ven a secretaria xeral de, de turismo, Nava Castro, o Concello, e expón a serie de cosas, o único que se ocurriu é, eh, vale, o do camiño primitivo, o do río, que estamos demandando os grupos da oposición, o que estábamos falando de como potenciar, pero lle ofrece a posibilidade de que remate en Lugo ou, que sa, ou a saída dunha etapa da volta ciclista a España do ano que ven. Un tema, un evento que trai do orden de 3.000 personas á cidade, a pernoctar, eh, que é o, o, todo o que se move coa volta ciclista, e ao mesmo tempo unha proyección turística e da cidade a nivel nacional e internacional importante que se pode negociar. Que imágenes van a salir, por donde queremos ser a salida, por exemplo, por donde queremos que salga, as imágenes que van a salir despois na televisión, etc. Pois dixo eu desde logo se son alcalde diría inmediatamente pa aquí, e despois xa vamos a ver que imágenes poñemos ou non poñemos. Aí lo que se ocurre, eso lo pensaré. Claro, a mellor hai outras cidades que están deseando levála pa outro lado ou outras villas, eh? Estou convencido de que sí. Eu espero espero que rectifique, que de marcha atrás e inmediatamente lle diga a Xunta, nos interesa. Nos interesa porque este é un tema importante de transcedencia de efectos de proyección da cidade. Entonces, si desaproveitamos as ocasións, esas a veces pasan poucas veces pola porta, e, eh? polo tanto, estamos desaproveitando oportunidades e, hombre, son 100 días, pero hai que espabilar, eh? hai que estar, hai que ter un ollo político e un avispamento un pouquinho máis, máis áxile, eh? Áxilidad política. Outro día, cando ven a ministra a Lugo eh, para inaugurar un pequeno tramo da autovía para chegar máis pronto a ela dende o centro, e, eh, bueno, anunciou que iba a, a, abrirse outro tramo ata Palas, pero para os lucenses que nos abran ata Palas ou que incluso hasta Melide ou Arzúa, o que necesitamos é eh, esa continuidade a Santiago non creen que, xa, eu non falo aquí xa a cuestión de partidos políticos, porque isto prometeuse que iba a estar no 2010 eh, despois eh, eh retrasouse, agora está no 2018 non, podri, non se podría entre todos, que é unha das teimas miñas, eh, solicitar que se vaya máis rápido, non? porque nos colocamos no 2018, cando xa ainda non temos tampouco A, B, C, etc non son os prazos demasiado longos por suposto que son demasiado longos, non digo que non, ni moito menos, pero temos que ter en conta a realidade económica, é dicir, que iso é unha cuestión de diñeiro. E hai que reconocer a ministra actual, a doña Ana Pastor, eu creo que hai que reconocer eu, que polo menos planificou, e foi cumplindo o que prometeu. É dicir, había varias cousas abertas, ou en proxecto, ou en ideas, que era a, a oito, que estaba sin rematar, a autovía do Cantábrico, e dixo, é o que, nos, o que menos nos queda, é unha prioridade, vamos a rematar eso canto antes, o diseño é outra cousa que ademais non corresponde a ela, que na diseñou tendrá a súa responsabilidade, pero xicamente é un diseño que ven herdado da época do goberno de, dos socialistas, e, sobre todo especialmente na zona de Mondoñedo, cos problemas que aí ten, pero rematouse esa obra que estaba aí. Moito diñeiro porque eso supuxo moitos... Mil, moitos Sí, centos de, de millóns de euros. A continuación, e así se fixo, é eh, unha inxección de, de diñeiro importante para a autovía de, de, Santiago Lugo, Santiago. E aí está. É dicir, pois, do ano que ven van ir outras partidas importantes. Home, eu espero que en dous, tres anos, como moito, pero claro, dous, tres anos, puñémonos no dazo oito, que é o que decías ti, mm. pero que esteña rematada a autovía a Santiago. Está, neste momento, pomes que ven, dentro dun de mes, máis ou menos, inaugurarás as tapalas, Está eh, en fase de licitación outra serie de tramos desde Arzúa a Lavacolla está Arzúa, creo que sí, sí, xa sí, está sí. en construción en este momento, e logo quedan os tramos que houvera problemas de diseño e de tal, de trazado entre Palas Melide e Melida Arzúa, non? Son esos tramos que están xa un en exposición pública e outro co proxecto aprobado para licitar. Ela mesmo dixo outro día que eh antes de que remate do do próximo ano, que estaría xa licitado, esperaba axudicado un dos tramos e o outro en fase preparado xa co proxecto para licitar logo aí veñen os plazos de, de execución que lógicamente son obras que non se fan en dous días nin moito menos, pero o que si sí importa, é importante que haxa xa asignación presupostaria e outro tema non menos importante pos de Lugo, que é o enlace o entronque Guntín coa carretera da Ourense, ca futura autovía que vai a Ourense, porque senón, para ir a Chantada, é que non te merece a pena. O a Monterroso casi non merece a pena coñer a autovía, un tín. Entón, se si tú tes un enlace xa que te saca e te mete despois daquelas curvas que hai na carretera de Chantada, hombre, pois xa parece que é outra historia, non? E iso é o que se pretende, e iso é un tema, sí que se está diseñando, estudiando agora, e é un tema moi importante, non? Efectivamente, o ideal é que tuveramos a autovía Santiago rematada desde fai tempo. Claro que estamos... Eso, eu, eu, vou, eu vou a Santiago eh, pois varios días claro, o mes, eh, como a min moitos lucenses, claro. e eh, desde logo agradeceríamos. E é máis, con independencia de coa é importante, eu creo que incluso as conexións e eh, as comunicacións eh, con Santiago, con Orense, con non sei que, son sí, sí. máis importantes, quizás, sin, sin eh, uh -huh. decir que non seña importante o AVE. Pero, por suposto, que a Santiago é, é si sí é fundamental. Eh volvemos a o goberno municipal, volvemos eh, a ese goberno municipal que está en minoría con oito con oito edís, vostedes teñen nove, eh é posible gobernar aínda coa lei de grandes cidades cando vostedes si non se ponen de acordo os demais grupos políticos cos socialistas que se podan tumbar calquera acción, vea a posibilidade de que despois do do 20 de decembro despois das eleccións haxa un achegamento entre esas partidos que votaron a, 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 investidura de, sí, a investidura de Lara la non o sei, eu lóxicamente o que, o que votou e favoreceu a investidura dunha forza que non ganará as eleccións era a súa responsabilidade de saber o que fixo o que eh, me dá a sensación estes días é que votan de menos pois participación e eh, que lles den a eles que os teñen en conta, non? Igual que os demais, hai decisións que se toman unilateralmente, pero bueno, un goberno ten que gobernar e ese certe ten unhas competencias. Porque señan oito dis, eh, non hai que ni moito menos o coa lei de grandes cidades son máis que suficientes para levar a cabo unha labor de goberno eficaz e eficiente. Hai unha serie de temas que teñen que ir a pleno, pero moitos menos do que os cidadáns pensan, eh? porque a pleno realmente, salvo presupuestos ou algún tema moi concreto urbanístico e tal, non teñen que ir a pleno, o resto son decisións da xunta de goberno. Por lo tanto, hai moitas cousas que pode decidir a xunta de goberno, sin consultar. Outra cousa é que decida consultar que é o que debería de ser. A participación debería de, máxime cando un está en minoría, pero eu dicía que inda que tuvera a maioría absoluta, iba a contar con todos. E a contar con todos significa sentarse nunha mesa, como estamos agora, temos este, pro, este proxecto para lugo, vamos a falar que cada un dé a súa opinión, despois, lógicamente, quen goberna ten que tomar a decisión. E é a súa responsabilidade. Pero, como decía antes, desgraciadamente, en Lugo, non hai quen tome decisións en este momento. E os outros grupos que o apoyaron, o BNG e o Lugo Novo, en este caso, bueno, eu veixo que están facendo aportacións como a oposición, pero non vexo que teñan unha participación diferente a dos outros grupos por haber, polo feito de haber apoiado o goberno municipal. Posiblemente, e eu dixen daquela, lles deron un cheque en blanco, foi un cheque en blanco ao Partido Socialista, e eles sabrán que a súa responsabilidade de poñer ao frente do goberno a alguén que nin conocía Lugo, nin quería ser alcaldesa de Lugo, nin dos lucenses, nin toma decisións. Iso é responsabilidade de, a, do goberno municipal, do Partido Socialista, pero tamén dos partidos que a puxeron aí. Cando cheguen os presupostos, eh, estarían vostedes dispostos a pactar co PSOE se os socialistas finalmente pois non poderán chegar a un acordo cos, cos demais grupos políticos? Nosotros temos moi claro e o dixen, o dixen non é da hora ni moito menos, senón desde o primeiro momento que, que tuven responsabilidades no Concello de Lugo. E dicir, así somos o Partido Popular. Para nosotros, o primeiro é Lugo e despois Lugo. E, polo tanto, calquer proxecto que seña positivo para Lugo, donde se nos dé participación, alistaremos. Con independencia de quen seña o que esté ao frente da Alcaldía. Eso non significa que non señamos exixentes. O fixemos co plan xeral. Entendíamos que, sin ser un plan xeral bon, nin moito menos, nin o noso plan xeral era positivo para Lugo e aí estuvemos. O entendíamos con, con algún presupuesto que permitimos que se aprobara, eh, con, estando en minoría Orozco, apoyamos un plan de investimentos que levamos un ano con el aprobado e ainda están prácticamente a maioría das obras sin facer, algunhas empezaron a facer agora, eh, pero veñen do, de junio do ano pasado, que eran os remanentes de tosería, había aí unhas diñeiros para facer unha serie de obras ou inversións en tema social, que se meteu diñeiro en temas sociales, etc. E aí o apoyamos, estuvemos non pensamos na rentabilidade política nos votos, sino que pensamos na rentabilidade para os lucenses, no beneficio para os lucenses. Creo que cada un ten a súa maneira de facer política, nós desde logo a facemos así. O mellor non é a máis rentable para o noso partido, pero estou convencido que é a máis rentable para os lucenses. Cando cheguen os próximos presupuestos, nosotros vamos a facer algunhas propostas e as fixemos en materia fiscal. As faremos máis concretas e as presentaremos. Cando se nos dé a opción, opinaremos como entendemos que deben ser esos orzamentos. si se nos fai caso, se nos dá opción, nosotros estaremos aí. Se si non se nos dá opción, lógicamente non. O pedíamos, mira, nos últimos presupuestos, nosotros o que lle pedíamos a Orozco, unha das cousas que decía que bajo ningún concepto era anular a empresa mista da AUGA. Porque nos decíamos que era un atraso total. A aprobar a BNG e a SOE. Oxe, fíjate tú, que xa non existe a empresa mista da auga ni se está falando dela, porque non se pode facer, porque en hoxe o jefe de servicio de, de facendas locales que estaba nunha comisión, en un informe dixo, bueno, é que a auga se se levara a cabo coa, coa gestión da empresa mista, o primeiro ano, xa o primeiro ano, tiña que subir un 22%, que era como estaba previsto, era o que nos denunciábamos. E se nos acusaba de todo polos outros partidos. Pero, bueno, eu espero que algún día os lucenses valoren a política seria e a política da verdad, é non a política do engaño e a manipulación, porque falar é moi fácil e a veces é moito máis fácil convencer con mentiras, desgraciadamente, que convencer coa verdad. Pero nos outros, desde logo, e eu teño moi claro, non estou en política para engañar a naide. Eu diré a verdade, que, lógicamente, será interpretable en algúns casos, pero eu a sabiendas non llevo a engañar nin mentir a naide. Eh, a semana pasada, cando falábamos ca alcaldesa, con Lara Méndez, eh, dicimos xa esa pregunta de das demandas da oposición, bueno, ao estar en minoría, pois pues todo o mundo eh solicita cousas e pedía cousas, e ela eh contestaba así que era moi doado pedir, pero que había que explicar de onde iban a sacar os recursos para para todas esas peticións que estaba havendo por parte da oposición, non? Cada cada partido político e además en este momento eh, con seis grupos eh dentro do do pleno, pois hai moitas demandas. E ele decía que me expliquen de onde van sacar os cartos. Te cree que hai demasiadas demandas por parte da oposición para coa, o goberno municipal? Pero que as demandas eh, que estaba facendo a oposición, ao final, mitad delas ou a maioría son coincidentes. É dicir, e o único que estamos demandando é como cambiar lugo, como mellorar lugo. mire, eh, se analizamos, por exemplo, o pleno deste xoves que vai haber, as iniciativas que hai, Si collemos o programa do Partido Popular, que está escrito, eu creo que foi dos poucos que houve escritos e con unha serie de propostas importantes de un proxecto claro de cidade, vemos que hai municipalización da grúa. Eso temos nosotros no noso programa e máis. Hai unha iniciativa aprobada desde fai un máis dun ano donde se pedía eso e o reiteramos en varias ocasións. A grúa non pode estar como está. Termina o contrato o día un de... a finales, perdón, de novembro, E, lógicamente, o cogoberno goberno municipal había un compromiso de que iba a iniciar os trámites para estudiar incluso si procedía rescindir o contrato antes de chegar a, a finalizar o mesmo. Estou convencido que non se fixo absolutamente nada. Pero iso non é gastar máis. Iso é aforrar medio millón de euros aos lucenses. Medio millón de euros o ano, eh? Os lucenses que levamos dez anos pagando. Contrato firmado na época do señor Liñares, de donde veñen os famosos sobres e outras cousas que había por aí pero iso o que hai. 550.000 euros que se está pagando a empresa da grúa o ano, cando con 50.000 sobra de mantela municipalizada. E iso está moi claro e é o coste que hai. Pero é que así podemos ir a outros temas. É, dicir, é que unha playa fluvial unha playa fluvial, despois podemos decir se a máis río máis arriba ou río máis abaixo. Nos planteábamola para unir os dous parques do rato co do, co do Miño frente á áreas Nadela, o sí. o pazo universitario dos deportes nesa zona que está de momento a toxos. Arreglar os caneiros, cae aí, unha isla, etc. Nos planteámola aí. Por dous motivos. Unha para unir os dous parques e outra porque en esa zona ten un grado de protección o río moito menor que na parte de arriba. Porque pa, na parte de arriba, onde se plantea na zona do Chapuzo, hacia os Robles, hai un nivel de protección de, de, de red natura da, da, da Unión Europea, son LIC e CEPA, son zonas de especial protección que hai aí, co cual é moito máis complexo, hai que pedir declaración de impacto ambiental, hai que presentar un proxecto e non sei se darán ou non autorización. É moito máis complexo. Nós non nos opoñemos a que seña aí, pero se se quere facer ali, o que hai que facer é os trámites adecuados, a presentar os proxectos no ministerio, etc. non só como fixo o señor Besteiro, colle unhas máquinas, levo palía, pali e digo que fago a foto e que vamos a empezar a playa. Levamos cinco anos e seguimos esperando pola playa. Claro, hai outro grupo que dice non unha playa, dúas en este momento, unha deste lado e outra do outro lado das, nas islas, onde sí, sí, dicimos, sí, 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 sí. a maior a un campamento, un camping, unha, un, un parque, eh, un, un, jardín, sí. Sí, no, un jardín botánico e outra serie de cousas. Vale, en fin, eu non sei, cada un pode ter a súa opinión, eu creo que hai que ir dando paso a paso, o que si sí é importante ter un proxecto de cidade. Nosotros tiñámoslo claro. Eh? Pero podemos seguir con outra serie de ideas e proxectos para a cidade. O transporte urbano non é encarecer, é resolver un con un problema que ten lugo e iso é gestionar adecuadamente e forrar cartos. O licitar os contratos que están todos, elevamos 4 ou 5 anos sin contrato da auga, sin outras cousas, coa empresa que, que está a gestión da auga e a forrar cartos. Entón, eu digo, e alcaldesa rapidamente, onde pode sacar os cartos? Unha gestión adecuada é unha inversión adecuada. Despois, porque o que non vale É, non facer nada, que é o que estamos en este momento. E, oi, despois, o Partido Popular e Jaime Castiñeira poderá ter unha idea e un proxecto de cidade que a min, desde logo, me gustaría, o mellor, o ser técnico, temos a fortuna de ver eh, no aire, por así dicilo, ver as cousas antes de que esteñan feitas, ver a fotografía prácticamente, ou eso dicen algúnes, é decir, eu, desde logo, teño moi claro na cabeza e no papel como me gustaría que fora Lugo e as posibilidades que ten Lugo. Eh? E en moitas cousas coincido con outros partidos, en moitas. E as aseguro que moitísimas cosas que están presentando, digo, esto témolo no programa, esta era a idea nos aquí, isto e esto. Non é problema, vamos por aí. Porque me dá igual, é dicir, non é o problema de que o de que diga o PP e resulta que ahora ven o BNG ou ven Lugo Novo ou outras personas que veñen con, con unha idea que está aí. Estupendo, se si coincidimos, moito mellor. Sumemos, sentémonos, falemos e busquemos a mellor solución. Pero eso non quere dicir que seña máis caro, é que nadie dille está pedindo cartos para os grupos municipales, a alcaldesa, eh? Ningún grupo. Os que estamos todos é pedindo cousas para Lugo. Sí, bueno, que é moi diferente. Sí. Cousas para Lugo que ela de momento non fai nada. E o non facer nada é o máis caro. Eh? Non nos equivoquemos. É o que sale máis caro aos lucenses. Eh, eh fa imos falar agora das das festas de San Froilán, que comezan pois nada, preto o sea, cerca dentro de un mes. Dentro de, antes. Bueno, antes, de nada. falta 15 xe, días xe casi, Se están xe montando, já están, ahí, xe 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 están xe xe montando sí, sí, as casetas sí. do pulpo. Sí. Eh, o programa de festas está prácticamente rematado. Eh, que lle parece a vostede? Engadiría algo, quitaría algo? Como pensa que se está xestionando dende área de cultura a programación? Vamos a ver o primeiro que hai que facer é non tomárlle o pelo aos grupos municipales. Se hai unha comisión de festas, o normal é para dar participación. Entón, nesa comisión de festas, pedir opinións, participar, falar, e, lóxicamente, o normal é que o goberno municipal leva a voz cantante, entendámonos, eh, nunca mellor dito, pero que vaya dicindo, oi, estemos esta proposta, que le vayamos facendo tal. E dar participación e opinión aos demais, cos técnicos municipales tamén que aporten, etc. poucas posibilidades que hai, porque a veces a un lle gustaría traer a un, a un grupo musical ou a unha actuación importante, e eh, non está de gira, sale moito máis cara, todas esas cousas, pero eso falase. A comisión que se fixo foi un paripé para dicir que había unha comisión, porque a min e de a defeitos nosos compañeros, houve algún momento que estaban casi para marchar, porque daba o mismo estar na comisión que ler o periódico ese mismo día. A mañá tu lees o periódico e xa sabías, viene fulano, fulano e me engano, e logo va a salir el encho periódico. Non che leen o periódico, pero leen a nota que mandaron o día antes o periódico. Eu creo que son a tomadora de pelo. E a mí non me vale que a concejala de turno diga, bueno, é que esta é es unha comisión informativa. Oiga, é unha comisión informativa, pero pode ser unha comisión de traballo de informala antes para dar opinión, porque se si eu vou a unha mesa, a unha reunión, e a miña opinión non vai valer para nada, pois como que me dá igual, non? Xa me enterarei o día seguinte polo periódico ou xa me enterarei a mañá que xa o leín. Entón, creo que iso hai un desprecio. E houve, porque isto non é deste ano, é do ano pasado, do anterior. Nosotros, de feito, fai un par de anos nos marcháramos desa comisión porque nos parecía unha tomadura de pelo. Creo que debería de haber unha aprobación clara, ver, decir, bueno, ten que haber unha parte de actuacións importantes locales, ten que haber unha parte de actuación de, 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 a, do tema de cultura de Galicia e dun tema importante que debemos de promover, son unhas festas tradicionais que as debemos de manter ese, esa salsa que ten ese sabor tradicional e a partir de aí temos que ter algunha actuación, pues, ao millor a nivel internacional ou a nivel nacional, que chame e que traiga xente. Pero iso debe ser ver que é o que queremos, é o de mismo. Despois, poño este ou poño aquel, a veces é o de menos, é buscar quen está de gira en ese momento e quen é o que sale máis económico, porque a veces pouco máis ten que veña Pepe que que veña Juan, sempre que señan desencaixe. E, bueno, de eso, lógicamente, Loi sabe moitísimo máis que a min, pero creo que sí, sí. debería de ser eh, no, É es que outro día, precisamente, Lugo Novo denunciaba o oscurantismo na concepción do programa e preguntaba quen era o técnico que estaba asesorando, ¿no? eh, porque teña moitas dúbidas ¿no? de como claro, estaba a cuestión. Falas incluso do, do fillo da concejala, non? Eh, falas incluso o fillo concejala que está por detrás, pero bueno, non no sei. Eso eh, hai que eso o insinuaba incluso Lugo Novo en que era e tal, pero bueno, eu eso non o sei o que si sí, é que se a min me chaman a unha comisión ou a unha reunión de traballo, me gusta que se si me deixan falar, me gusta dar a miña opinión. Non quero dicir que me den a razón, porque para eso se fala. Pero lógicamente para que che tomen o pelo non vas aos sitios. Para rematar xa, que estamos fora de tempo, xa levamos tres minutos de máis, Unha cuestión, como ve vostede, haberá ou non haberá eh, moción de censura na Diputación, o Partido Popular, a Helena Cándida? Eu espero que non, sinceramente. Espero que deixen gobernar que o sentido común impere e que deixen gobernar a quen ganou as eleccións na provincia. Claramente, ademais, quen ganou as eleccións claramente foi o Partido Popular. O mismo que as ganamos en Lugo, pero que non remita, repitan o mesmo erro que fixeron en Lugo que non repitan na Diputación. E, eh, bueno, eu creo que aí todo o respeto do mundo, eu creo que o señor Martínez o que puxo foi unha nota de cordura e non é, desde logo, nin son, seguro que eu non son santo da súa devoción e é o mellor tampouco da, da miña, non? Pero, sinceramente, puxo unha gota de cordura a aquela cousa do señor Besteiro que por, por restar no poder vale calquer cousa eu, a min eso me asusta e me asusta porque o Partido Socialista é un partido que ten un nombre a nivel nacional, que foi un partido e é un partido moi importante na, no, no Estado, tanto a nivel de España como a nivel de Galicia, na construcción da democracia, e me asusta que, que, o, que prime por enriba de todo o poder polo poder, por encima de todo. Creo que eso, os partidos fanse grandes cando saben estar no goberno, cando saben estar na no oposición, e é como cando se xoga un partido e se aplaude o adversario que ganou. É dicir, a veces cando un perde e admite esa derrota con honor e traballa desde esa posición que poñen os ciudadanos e cando un demostra realmente a súa valía. Non? Por eso que eu, sinceramente, espero que deixen gobernar a quen gana, ademais, a quen ganou, ademais, eh, Elena Candia, en este momento a presidenta da Diputación, o está facendo, desde logo, eh, moi ben, eh? está tomando decisións importantes para a provincia e espero que non se vexa truncada esa por unha moción de censura que, lógicamente, non sería nin correspondería ca voluntad popular, ni moito menos ca voluntad da xente. Ben, pois, señor Castiñeira, eh, moitas grazas por volver aquí a, aos estudios de Xornal de Lugo eh, e emplazámolo pois, en calquer momento, porque agora ven todo o problema desde o punto de vista das xerais, ven toda esa outros tres meses cando saíamos agora do domingo das catalanas que non nos afectan ainda moi directamente desde o punto informativo pero eh, si, sí, eh, veñen horas xerais e preparándose para as autonómicas que tamén están a a volta, non? Bueno, As autonómicas sin da falta. Falta un ano, si, sí, pero despois Falta un ano, pero bueno, si sí, despois es... de en xaneiro eh, comeza todo isto. Pero que nos deixen respirar un pouco, porque se non mm. estamos de elección en elección. Eu <laughs> creo que se si, <laughs> ese outros graves problemas o mellor que temos en este país. Si, sí, é unha das cousas que se tiñen que modificar tamén. Mm. A miña opinión, e esa si sí, é unha opinión moi a título personal creo que as municipales deberían de ser cada cinco anos e facelas coincidir cas europeas. Si, sí, algo, algo habría que facer. Facelas, porque... Son, teñen fecha fixa, por lo tanto, de, se si as fixéramos coincidir cas europeas, non altera moito e era unhas eleccións menos que tiñamos a nivel nacional. Sí, e aparte, para desenvolver un proxecto, que sempre se está eh, a corto placismo de, de traballar para ver se si gaño aquela siguiente... E é imposible, en un ano non se pode facer ningún proxecto de cidade, nin de país, nin de autonomía. No? Por su dito, muchas gracias. Se otro día. A vosotros, un placer.